Que tal, como están? Benvidos. Continuamos neste martes coas nosas entrevistas no Preguntoiro nesta semana falando co representantes políticos en Santiago. Oxe conversamos co voceiro do PP con Alejandro Sánchez Brunete. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, que tal, boas. imos comenzar falando dese asunto do que se falou tanto no día de hoxe eh, sobre todo no Pazo de Raxoi, falaron a, a oposición, tamén falou o concelleiro de Persoal, o concelleiro do, do PP, eh, falar con vostede desa sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galicia que obriga o Concello a repoñer nos seus postos as dúas persoas que eran o interventor e o secretario e que foran apartados de alguna maneira por Gerardo Conde Roa e se crearon outras dúas plazas. Como recibe o goberno local este este auto? Pois pues o recibe pois pues, con absoluta serenidade, con absoluto respeto, pois pues, a interpretación eh que a justicia fai de de todo o entramado normativo, non? evidentemente, pois, si hai que executar a sentencia, executarase e, xa digo, non, non nos va a causar ningún problema. Hai que decir e hai que advertir pois, que esta é unha cuestión que trae causa dunha decisión, como vostede mesma apuntaba, do ano 2012, polo tanto, anterior a chegada de Agustín Hernández a Alcaldía. Hai que soliñar que eh, a chegada de Agustín Hernández a Alcaldía non supuso a, a, remoción e o cambio nen ningún empregado público, e sobre todo en empregados públicos dun determinado nivel, que foron todos eh, aceptados polo, polo, novo, polo novo goberno. Eh, que sucedeu aquí? Que porque hai que explicarlo, porque isto pode ser un pouco, un pouco confuso. No ano 2012, o anterior alcalde, como vostede apuntaba, bueno, pues, tomou a decisión de eh, sustituir o secretario e interventora que daquela pois pues, de, desenvolvían as súas funcións. Eh, bueno, isto é algo pois pues, eh, normal en moitas administracións públicas, porque son postos que eh, se proveen a través dun sistema de libre designación e, polo, e, polo tanto, son susceptibles tamén de esas persoas pues, de ser removidas nun momento dado. O que sucede é que existía pois pues, unha norma autonómica que indicaba que eh, cando se quería sustituir ou remover do cargo a un secretario ou un interventor, había que crearlleis dous postos cunha determinada categoría profesional e económica, e foi o que fixo pois, aquel goberno de Xerardo Condarroa. Eh, todo isto acabou pois, nos xulgados, houbo sentencias eh, que declararon que o cese pois, era un cese absolutamente legal, o que sucede que había unhas limitacións orzamentarias establecidas pola legislación do Estado que decían que non se podían crear prazas novas. Eso foi, eh, digamos, o motivo eh, da, da última sentencia. O, o que se cuestiona non é o cese do anterior interventor anterior secret, da, do, anterior secretario e anterior interventora, senón o feito de crearlles dúas prazas novas para así posibilitar a chegada de outros dos funcionarios. O problema de fondo de todo isto é o coñecido sistema da, da libre designación, que, por certo, pois un sistema que se xeralizou en España pois nos anos 80 coas leis de función pública do Partido Socialista, non? que entroncaron de algún xeito pois a carrera funcionarial ao mellor de moitos funcionarios. Eh, a libre designación pois é un sistema que ten unha certa lógica, porque a veces o responsable político pois loxicamente quere ter eh, cerca del pois a responsables administrativos de alto nivel cos que poda ter unha certa relación pois de feeling, é dicir, dun lexítimo feeling, dun bo entendemento, e outras veces a libre designación pois o que fai é posibilitar o mellor purgas. Isto desto sabe moito pois o Partido Socialista o BNG, porque por exemplo, cando chegan a Xunta de Galicia, cando ven cambio de goberno, as purgas que se producen eh, con ocasión de ser, de ser realizar ese sistema de libre designación pois son masivas. No Concello de Santiago no ano 2012, o único que houbo foi un cambio de dúas persoas, bueno, porque eh Gerardo Conde Roa entendía pois pues, que ese cambio pois pues, iba eh a favorecer o traballo administrativo E ao final, pois, o que se produce pois, é unha sentencia que entende, máis que que o cese sexa xa ilexítimo, que non se deberían de ter creado dúas prazas para esas persoas que saían desa posición, que se creaban dúas prazas para non facer deles, como sucedía pois, na España do século XIX, como tamén reflectivo el dos, dous cesantes, por decirlo así. En fin, eh, son é decir, sentencias que se poden producir cada dous por tres é decir, eh, na administración pública española, hai que darlle importancia que hai que darlle. En todo caso, caso, xa digo, é eh, unha sentencia que trae causa dunhas decisións de, dun anterior goberno. En todo caso, eh, dicía eu, para facer esa pregunta, esas dúas persoas, neste caso, un secretario e unha interventora, que eran apartadas de alguna maneira por Gerardo Conde Roa, así utilizamos esa palabra coloquialmente cando nos referimos a este asunto, porque xa se leva falado mm. eh, nos últimos tempos moito desa, desa cuestión. Vostedes, en todo caso, non consideran que foron apartados literalmente. Non porque, digamos, o verbo apartar pois ten unhas connotacións de de exclusións. Eh, para nós pois son dos funcionarios eh, que aínda que sigan ou aínda que seguesen pois eh, na nova situación na que quedaron, pois eh, terían evidentemente pois eh, tamén a confianza do, do goberno para desenvolver determinadas funcións, ou sea, nos non temos dende logo eh, interés en, en apartar a ninguén e volvo a, a decir o que lle decía ao principio, o señor Agustín Hernández tomou posesión como alcalde hai uns meses e non apartou absolutamente a ninguén, nin apartou nin cesou absolutamente a ninguén, quero dicir, que nos eh, traballamos co funcionariado, é dicir, eh, co to, con toda naturalidade. Sen embargo, que si lle recriminan dende a oposición o alcalde, e que non tibera executado esa sentenza antes? Bueno, porque a sentenza se, se refería a unhas modificacións do ano 2012 e se entendiu que a sentencia pois, xa se daba por executada. A interpretación que fai o Tribunal Superior de Justicia de Galicia é distinta. Eh, se nos requiere para que executemos a sentencia nuns termos determinados. Nestes momentos pois, están estudiando os servicios jurídicos e se hai que executala nos termos nos que indica o Tribunal Superior de Justicia, pois así se fará, sen ningún tipo de problema. Non sei sé si se se está mirando tamén de presentar algún recurso ou ainda está sin decidir. É unha cuestión que están os servicios jurídicos valorando nestes momentos, porque hai que tener en conta que as resultas tamén, por exemplo, desta sentencia, o secretario e o interventor que chegaron en sustitución dos anteriores pois pues, quedarían pois, pues, nunha situación eh, de certa indefensión e tamén unha situación pois, pues, profesional de, de certa incertidumbre. De todas formas, mmm... Parece que vostedes eh non entenden quizáis, de algunha maneira o rebumbio que que xurdiu a raíz de deste de anuncio, desta de de desta decisión do Tribunal Superior de Xustiza, sobre todo entre a oposición que esta mañá eh falaban co cos medios sobre a cuestión. Para vostedes non debería de ter tanta repercusión, quizáis. Bueno, quero dicir eh é normal que a oposición pois se dramatice, eh? Eh faga dunha sentencia pois un un problema un problema maior eh para nós, eh, non é, dicir, eh, ningún drama, non? A administración pública ten que seguir funcionando eh aínda que se produza, dicir, esa nova sustitución ou esa reposición dos antigos altos funcionarios aos seus postos, iso non ten por que alterar o funcionamento normal da administración nin a relación deses funcionarios co novo goberno de Agustín Hernández, que xa digo, dicir, eh é un goberno integrado por persoas que que non temos presuicios non a respecto dos funcionarios, nin, nin dos que hai hoxe, nin dos que había ou estaban determinado posto hai dous ou tres anos. Por tanto, normalidade... Non... Absoluta. Non pasa nada. Non pasa nada. Pois imos cambiar xa de asunto, imos deixar esta sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galicia. Como decíamos, imos ir a outros temas un pouco máis cotías. Pois nos últimos días o, o PSOE queixaba, seu criticaba que non había operarios traballando na rotonda de Conxo para a construcción dese túnel, un asunto do que tamén xa levamos falado moito tempo, Pero as últimas novidades son estas denuncias por parte do PSOE, de feito levou aos medios de comunicación a a ver in situ cali non había operarios, que había si moita policía, cortes de tráfico, pero pregúntanse por que non están a traballar, non sei se hai algunha explicación. Imos ver, o señor Reis de pensar pois que, é decir nos enviamos a policía municipal a rotondo de Conxo e facemos todo un esforzo de ordenación do tráfico e o mellor de restrición de algún carril por mero gusto, por mera satisfacción. Isto non é así, non? Hai que executar pois unha obra que é unha obra moi demandada, que é unha obra moi complexa e que é unha obra pois que ten un determinado plan e un determinado determinado cronograma. Eh esa obra pues, se executa eh a partir dun contrato entre unha empresa e o Ministerio de Fomento. Evidentemente nós como concellos somos os primeiros interesados en que se execute, se en un prazo, pois pues, para non ter interrumpida unha vía de acceso desaidade de, de cidade tan importante como esa. Pero en todo caso, pois pues, os tempos os marca o Ministerio de Fomento e os marca evidentemente a propia a propia empresa. E, o plazo de execución que é un plazo de 12 meses, se non lembro mal, dende o mes de novembro, é un plazo global, é un plazo global que o principio a obra vai un pouco lenta. Pois efectivamente, o principio vai un pouco a obra un pouco lenta. A decirnos, pois, se pedimos explicacións á empresa e ao Ministerio de Fomento, nos deron unha explicación, pois, que nos convencen. E a explicación sinxela é que eh, o arranque dunhas obras nunha zona urbana pois é sempre un arranque un pouco máis lento. Entre outras cosas, porque nesa zona pois hai moitísimos servizos. Eh? Por exemplo, servizos de telefonía, servizos de abastezamento, servizos de saneamiento, servizos de electricidade. E, bueno, e ainda que hai planos que indican onde están cada unha desas redes, sempre hai o risco de atoparse ao mellor pois, pues, con, alguna, con alguna canalización pois, pues, que non estaba no plano. Eh, bueno, eu non sei se si o señor Reyes o que quere é que as máquinas se leven unha tubería por diante e deixen sin abastezamento de agua pois, pues, a toda a zona de Conxo. Entón, o que nos decían os técnicos do Ministerio é que ao principio pois, pues, hai que ir cunha certa prudencia pois, pues, con unha certa lentitude. E, ao mesmo tempo, pois, pues, eh, son unhas primeiras semanas nas que se fan uns traballos de desbroce o grosso da maquinaria, pois, pues, comenzará a chegar pois, pues, nas vindeiras semanas. Non? De feito, para esta mesma semana, pois, pues, temos previsto visto reunirnos pois eh, cos técnicos do Ministerio de Fomento, de demarcación de carreteras, co director de obra, porque eh, xa en breve, nun plazo non moi lonxano, pois xa se vai haber afectado outro carril. Iso quere decir que vai a haber máis maquinaria e que vai a haber máis obra. Os ritmos non son os mesmos dende que se inicia unha obra ata que finaliza a obra. Probablemente en cuestións de semanas, o ritmo pois, xa se incremente dun xeito moi, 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 moi notable. Por tanto, non existe ningún problema. ¿no? Es decir, non existe neste momento unha preocupación por parte do Concello porque entendemos a partir das explicacións que se nos dan por parte do director de obra de que as cousas pois, van es, executándose nun prazo. Outro dos puntos onde imos moitas veces é eh, a Praza do Matadoiro, ese derrubamento da Casa da Xuventude que tamén creou tanta polémica, tanta controversia e as últimas novidades apuntan a ese proxecto que presentaba hai uns días a súa compañeira, a Concelleira de Desenvolvemento Urbano, Teresa Gutiérrez, un proxecto para esa Praza do Matadoiro que ademais era moi agardado porque era un dos puntos que exixían tanto a oposición como esa plataforma que estaba en contra do derrubamento. Querían saber como ia quedar a zona, non que só se anunciara esa demolición. Pero parece que tampouco acabou de convencer ese proxecto. Sobre todo na oposición tampouco o ven con moi vos ollos. Vostede por que pensa que, que al... non convence? A estas alturas de ano, a, non sei o que queda, porque non le vou a conta, pero ele xa leva mellor camín, a non moitos meses dunhas elecciones municipais, a oposición xa non lle vai a convencer absolutamente nada, xa non lle convence nin que instalemos un semáforo, por poñer un exemplo. Cier, nada do que fagamos xa vai a convencer, e todo vai a ser para eles pois un motivo ou unha ocasión pois, para xerar polémica. É, a verdade é que a obra, é dicir, a intervención na Praza do Matadoiro, a demolición da Casa da Xuventude, a integración do Parque de Belvís, é dicir, na propia zona da, da Porto da Comiño pois son eh, unhas actuacións, unha actuación moi demandada pola maior parte dos compostelanas dende hai moitísimos anos. Non? non hai que esquecer que a casa de subventude de unha defesio e non hai que esquecer, e hai que decirlo así, con todos os termos, e non hai que esquecer tamén a sí mesmo pois que é eh, unha edificación que interrumpe esa integración urbana. Entón, o que non, non é como moi coerente é eh, demandar, porque iso tamén o fixo BNG, e ao final se sumou o xoe, so, eh, da man con nos mesmos, eh, unha intervención desa de zona, un derrube da casa e unha integración urbanística na zona, e unha vez que o goberno eh, comeza os trámites para facelo, empezar pois, a sembrar dúbidas ou eh, alentar ou secundar as dúbidas que outros, que unha minoría, se pois, se eh, poñen en riba da mesa. Eso non ten moi sentido e penso que non están sendo moi coerentes, pero, bueno, eles saberán. Non? Eu penso que de todas as intervencións urbanísticas que se podan eh, plantexar en Santiago de Compostela, este é a máis indubitada e a máis aplaudida pola maior parte da xente. O caso é que parece que van xurdindo colectivos contrarios ás actuacións, pl plataformas neste caso, non? está esa plataforma eh, contra esa remodelación da Praza do Matadoiro, ese derrubamento da Casa da Xuventude, hai unha plataforma tamén o iniciarse as obras en carreira do Conde, Non sei vostedes como ven todo este movimento? Bueno, dentro dunha lógica evidentemente preelectoral, respetando moitísimo os movimentos cidadanes que se poidan facer, pero un ten a sensación de que estas plataformas eh, bueno, pois poden ter unhas determinadas eh, connotacións ou conexións políticas. Non? En todo caso, eh, no suposto da, do derribo do derribo da Casa da Xuventude, pois está claro que que nes oponen pois son unha minoría. Non? Eh, hai unha maioría, pero hai unha maioría que é silenciosa, que a maior non sai a calle, non sai a rúa de aplaudir eh, elocuentemente, pero se un interpreta o sentir da xente, sabe que esa é unha actuación respaldada pola maioría da xente de Santiago de Compostela. Non sei sí, como reciben tamén noutro punto, imos neste caso a ese acordo entre o Concello e a Universidade para, para cambiar os usos, por decirlo así, máis sinceramente, cambiar os usos da parcela onde está o antigo hospital de Galeras e para facilitar de alguma maneira a venda dese edificio por parte da Universidade. A Universidade vai devolver ao Concello pro curso 2016-2017 a Facultade de Odontología. Como se recibe ese acordo? Que, que, que tende beneficioso para toda a cidadanía, para o Concello en Xeraco? Bueno, en primeiro lugar, tende beneficioso pois, pues, para, para a universidade, que se xe beneficioso para a universidade, pois pues, é beneficioso para a propia cidade. Non? De, de feito, algún, en algunha ocasión teño lido pois, pues, algún neologismo que fala da universidade, non? Eh, porque Santiago non se entendería sin, sin a universidade, sin a cinco veces centenaria universidade que temos. E, eh, polo tanto, todo o que se xa, pois, eh, axudarlles, pois, eh, en fin, para non ser eh, un, eh, un motivo de satisfacción. Foron eles os que nos propuxeron eh, esta iniciativa de modificar a ordenanza, eh, en todo o que estea as nosas mans, se xa razonable, pois pues, aí estará o Concello axudando a institución académica. neste caso, o importante será pues, conciliar pues, as maiores expectativas ou posibilidades de venda eh, desa parcela para que a universidade recaude, pois, pues, un, eh, poida financiarse, conciliar iso, pois, pues, tamén con mantemento pues, da, da propia estructura do, do edificio, non? Que é un edificio, bueno, pois, pues, na súa fachada que pode bueno, eh, axudar a preservar a memoria de tantísima xente de Santiago, porque non hai que non pasar a que que non teña unha certidade non pasa por aí, non? Ese edificio ou esa fachada constitúe o que chaman os franceses un lugar de memoria, non? Entón, ese lugar de memoria se preserva e ao mesmo tempo pois se fai que se xa pois, a parcela máis atractiva para poder ser vendida para que a universidade obtenha fondos. De feito, había unha certa preocupación porque se derrubara totalmente ese edificio, desaparecera esa fachada. O, o Concello comprometese a, sí, sí. a conservar algúns elementos. Evidentemente, ¿no? a intención é conservar e conservar a fachada, flexibilizando outras cuestións e aceptando os outros, outros usos, usos terciarios, pero sempre conservando determinados elementos determinadas tipologías nese edificio desde logo nos non imos facer pois o que fixeron o que chama o señor Reyes tantas veces eh, de xeito venidos os gobernos de progreso, non? cando non hai moitos anos eh, derrubaron unha finca de Lois o, o sanatorio que había pois para que se construíse un hotel cando podía convivir, digamos, o conxunto de hotel, pois coa bella arquitectura hospitalaria, o canto tantas veces pediron o derrubo pois, da, da estación de ferrocarril, que é un exemplo tamén moi sentido para moitos composteláns de arquitectura civil, cando é perfectamente compatible eh, con outras eh, edificacións que fagan posible a chegada do ave a Santiago. Imos cambiar totalmente de, de ámbito, porque lle quería preguntar que pasa no, no Concello ou dende o goberno local co uso da lingua galega denunciaban eh, onte aquí Rubén Cera que quizáis no Concello había unha certa deixadez coa lingua galega e ademais sabe vostede que o domingo houve unha multitudinaria manifestación convocada pola plataforma Cremos Galego para defender o uso da lingua nas institucións, sobre todo neste caso por parte da Xunta pero no Concello de, de Santiago faise un bo, unha boa promoción, unha boa defensa da, da lingua? Bueno, penso que se fai un uso responsable, un uso comprometido é dicir, da promoción e da normalización da, da lingua galega, non? É eu non me vou a poñer como exemplo, pero que son toda a vida fun pois, pues, castelán falante, non teño ningún inconveniente en falar galego, e xa por inercia pois, pues, todos os escritos que redacto, pois, pues, os os redacto en lingua, en lingua galega. Por eh, polo tanto, internamente, pois, pues, o galego está xeralizado como a lingua a lengua convencional, a lengua ordinaria de, de uso administrativo, eh, máis alá de, de portas afora, pois, constame que se fan que tamén campañas pois, de, de promoción do galego. O debate de fondo é outro, non? É, é dicir, como eh, eh, logramos pois, que o galego non perda, non perda falantes, eh, sobre todo no contexto dunha sociedade dun mundo tan global, non? Por exemplo, creo que era Cela, non? Que era moi pesimista, decía que dentro non sei cantos anos solamente quedarían cinco, cinco linguas, o gallano se xa así. É certo, é dicir, que a globalización cultural, pois, pois pode levarse por diante pois as linguas que teñen un menor número de falantes e que hai que facer esforzos para que eso non suceda. Eh, pero como facer esos esforzos? Eh, dende a persuasión amable ou dende o constreñimento e eh, o a obriga legal? Nos pensamos pois que ten que ser evidentemente dende unha persuasión e dende un convencemento pois, máis amable. O bloque pois pensa pois que isto hai que impoñelo. Nos pois, pensamos máis eh, na posibilidade de convencer de outro xeito. Non? Ben, pois deixámolo aquí xa con, con, esta, eh, con esta pregunta sobre o uso da lingua galega no Concello de Santiago. Alejandro, graciñas por atendernos como sempre. Moi ben. E nos deixámolo aquí, mañá voltamos con máis entrevistas. Aquí no pregunto, pero graciñas por atendernos.